Foi unha campaña absolutamente exitosa, rompendo todas as expectativas que podíamos ter ao comezo dela. As cifras que vos imos proporcionar son unhas cifras históricas que nunca se conseguiron, nin en cifras absolutas nunha campaña especificamente e exclusivamente de profesorado, e que nunca se conseguiron ademais en tan curto espazo de tempo. Son 16.257 as persoas que asinaron nunha campaña que se desenvolveu durante 4 semanas. Esas 4 semanas foron intensas, de visitas á maioría dos centros educativos. Foi tal a intensidade de curto tempo que ni siquiera deu tempo a visitar todos os centros. Aproximadamente visitáronse o 85% dos centros educativos, co cal, de ter podido chegar a todos eles, evidentemente estas cifras que damos serían sen dúbida superiores. Son 16.257 sinaturas que, para que vos fagades unha idea, significan o seguinte. Tendo en conta a cifra oficial de profesorado en activo neste curso 2023-24, esta cifra é o 54% de todo o profesorado en activo. Podríamos comparado coa xente que participa e vota nas eleccións sindicais. Se temos en conta esa comparativa, esta cifra de 16.257 é o 77% do profesorado que votou polas organizacións sindicais hai só un ano. Esas 16.257 é un 27% máis dos votos que as 3 organizacións sindicais que presentamos esta campaña tivemos nas eleccións sindicais. E creo que, se aínda máis destacado, 4 de cada 10 persoas que votaron polos sindicatos que asinaron o acordo asinaron esta campaña. É un 40% de persoas que, tendo votado hai tan só un ano por estas 3 organizacións sindicais, participaron nesta campaña e asinaron. Creo que todo isto demostra que o que definimos dende xa o mes de outubro do ano pasado como un profundo malestar e como un acordo que se vendeu de melloras e que ao final destaca polas súas renuncias, pois é unha realidade. Lembrade que o propio Rueda e o Consello de Educación identificaron este acordo no mes de outubro como un acordo histórico. Se tan histórico era o acordo, non entra na cabeza de ninguén que non formará parte dos logros que este goberno presenta á cidadanía de cara a unhas eleccións. E mesmo nun acto que houbo exclusivamente para o marco educativo, nin siquiera se fixo mención a ese acordo. Iso quere decir, evidentemente, que hai unha parte moi importante do profesorado, que é o que hoxe presentamos aquí nestes miles de asignaturas, que evidentemente identifica ese acordo como unha renuncia, como un baixar os brazos e como un paso que hai que superar. Faltan 2 horas para que se pechen as urnas e faltan, creo que de campaña electoral 24 horas, día e medio. Neste día e medio, todas e cada unha das persoas que encabezan as candidaturas á presidencia da Xunta teñen unha posibilidade, e é a posibilidade de decir que fan con respecto a isto. É dicir, aquí hai unha ampla maioría do profesorado galego que lles está exixindo unha serie de aspectos para negociar a superación dese acordo mal chamado de melloras. Por tanto, isto é unha interpelación directa a todas e cada unha das persoas das organizacións políticas que comparecen e que queren ocupar a presidencia da Xunta. Evidentemente, o PP, Rueda, tería que facer unha rectificación do que fixo e tería que recoñecer que hai unha equivocación e, como nos dicían de pequenos, un propósito de emenda. Evidentemente, as demais organizacións políticas terían, e iso así o pedimos, que decirnos que farán no caso de que haxa un cambio no goberno, pero isto, como decía Rosa, é unha mensaxe para todos por igual, e sin excepción. Calquera persoa que vai a presidir a Xunta de Galiza vai ter, evidentemente, unha política educativa que desenvolver, e nesa política educativa hai tamén unha política de carácter laboral. O que queremos son respostas, se a ser posible, antes de